Sí, ofreceronme cartos pola camisa que levo no vídeo, que aínda conservo. Contame que che fai a profesora cando fas algo mal. Pues nos pegan. Como que dixaches que? Nos pegan. Como che van pegar, muller? Nese momento nin nos demos conta de que pasaba algo que iba a ter tanta trascendencia. De feito, cortamos a conexión, olvidámonos da historia totalmente, eu nunca máis me acordei máis deste tema, e 4 anos despois, alguén o subiu a YouTube, e daí hasta hoxe. Eu dinme conta da magnitude do vídeo cando empezaron a usalo en TV3 de forma recurrente. E dinme xa conta de que todo estoupara dunha maneira tremenda cando uns anos despois fomos unha boda a Aragón, e cando se enteraron que era eu o reporteiro de Nos Pegan, contaras unha boa, pero tamén me preocupaba porque a xente nos comentarios sempre din cousas do tipo os nenos non minten, eu creo a nena, e vamos a ver, hai que ter dos dedos de frente, era o ano 2007, se a un neno lle pegaban na escola era tan condenado como agora. Despois xa me fui tamén tranquilizando moito que cada vez que me encontraba con alguén desa escola xa cando eran maiores, dicíanme que Mercedes era estupenda. A min o que me sorprende, xente que me di: vistes este vídeo? Como dicindo, Dios mío, ainda non o viras. E segundo, cando me mandan e dinme, boa, miro que lle pasou a un compañeiro teu. Non se dan conta que son eu. Eso é buenísimo. Isto sí que nunca contei. Ofreceronme 300 euros pola camisa que levo no vídeo. Sí, ofreceronme cartos pola camisa que levo no vídeo, que aínda conservo. E tamén sei que se disfrazaron de min nunha festa de Entruido na Coruña.